Nosotros somos parte de la obra, ¿eh? Bueno, deixa ahí una, fai che falta esa para hacer la comida, Andrea. No, vamos por aquí. Había una vez una familia que tenía una filla muy pequeña, tan pequeña como un garabanzo. Por eso decidieron llamarse Garabanciña. Un día, cuando a su nai estaba a hacer el chantaje, notó que le faltaba un azafrán. Faltame un azafrán. E agora, que vamos hacer para o chantaje? Vou eu, mamá, vou eu. Vou a comprar azafrán. Garabanciña, ya sabes que ti es muy pequeña, e o mellor te pise. Vou eu, mamá, vou eu. Cantaré a canción, así no me pisarán, me escoitarán. Finalmente, a su nai aceptou. E deulle unha moeda para que mercase un pouco de azafrán. Garbanciña colleu os cartos e saiu da casa cantando: Pachín, pachán, pachón, moito cuidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a garbanciña non pisedes. Cando Garbanciña chegou á tenda, achegou seu mostrador e dixo: Señora tendeira, señora tendeira, pódeme dar un pouquinho de azafrán. Pero a tendeira non o escoitou. Garbanciña volveu a repetir máis alto: Señora tendeira, señora tendeira, pode darme un pouquinho de azafrán. Esta vez a tendeira oíu algo, pero non viu ninguén. Entón, Garbanciña púxose no bico dos pés e berrou: Señora tendeira, señora tendeira, pode darme un pouquinho de azafrán. A Garbanciña, pero se eres ti, a ver se te topo por aquí o azafrán. Anda, está aquí, toma. Moitas gracias, toma. Garbanciña colleu o azafrán, deulle a moeda á tendeira e marchou moi contenta cantando: Pachín, pachán, pachón, moito coidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a garbanciña non pisedes. Ao chegar a casa, deulle o azafrán a súa nai e xuntas acabaron de facer o xantar. Que rico! Ai, mamá, podo levarlle comida a papá que está traballando no bosque? Garbanciña, xa sabes que ti és moi pequena e a cesta pesa moito. Veña, por favor, mira, non ves como podo coa cesta? Podes ir, pero tens que ir cantando a canción. Vale, sí. Garbanciña colleu a cesta e saiu cara o bosque cantando: Pachín, pachán, pachón, moito cuidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a garbanciña non pisedes. Pero mentes camiñaba, deu en chover moito, moitísimo. E Garbanciña repuxouse debaixo dun repolo. Ali estábase tan ben que quedou profundamente dormido. Cerca do camiño estaba un vai que tiña moita fame. E cando viu aquel repolo tan grande e redondo, comeu. E con él a Garbanciña. ¡Oh, socorro, socorro! Mientras tanto, o pai, que xa levaba un anaco guardando no bosque, decidiu volver a casa. Boas, muller, hoxe traballei moito no bosque, traí moita fome. Pero Garbanciña foi levarte o xantar ao bosque. Pois xunto a min non veu. Ai, non, onde estará? Moi preocupados, a nai e o pai saíron da súa procura berrando: Garbanciña! Garbanciña, onde estás? Como non a topaban, encaminháronse cara ao bosque berrando: Garbanciña! Garbanciña, onde estás? Ao longe sentiron unha voz que dicía: